Levántate, anda, non acabo o conto. Levántate, anda, hai moito que falar. Levántate, anda, non acabo o conto. Levántate, levántate. Está a ser utilizada polos gobernos de Galiza e do Estado español desvergonzadamente como a excusa perfecta para sustraer recursos dos servizos esenciais, justamente cando na situación actual que castiga co paro e a exclusión social a miles de familias galegas, se debe apostar por reforzalos e así garantizar as necesarias coberturas sociais. O obrigado amparo do Estado e do goberno galego é a atención igualitaria e solidaria para toda a cidadanía. Damos cada día a pel para servir os cidadáns e cidadás. Desde sempre, nese contexto socioeconómico global, fomos as empregadas e empregados públicos, como persoal e como persoas usuarias, os que soportamos cos nosos dereitos, os nosos salarios e ata a nosa propia imaxe, os disparates, os privilexios e os dispendios dos que están e estiveron na administración de xeito conxuntural. A reivindicación polo mantemento dos servizos públicos de calidade e universais, a simplificación e racionalización do sistema público de seguridade, non é só dos empregados e empregadas públicos. Debe ser un berro único en defensa dos dereitos básicos e dos que os defendemos cada día desde o noso posto de traballo no sector público. É a hora de pasar da indignación á rebeldía cidadá. É a hora da loita unitaria. Na rúa e nos centros de traballo, cóbado con cóbado, estudantes e persoas desempregadas, autónomas, pensionistas e traballadores e traballadoras dos distintos sectores de actividade, movimentos sociais e conxunto da cidadanía, os que estén na casa sentados no sofá, que apoien tamén, home. Eso me tiro eu, O conxunto da cidadanía que quere e merece unha alternativa diferente, que ten dereito a uns servizos públicos dignos que nos fagan sentir que, á marxe da situación económica que gocemos cada un de nós, seguimos sendo cidadáns e cidadás de primeira. Porque estes gobernos se senten impunes cando actúan como actúan, non podemos permitir que se saian coa súa, nin que utilicen a lei para impoñer os seus intereses, non. Debemos expresar o noso rexeitamento con contundencia, porque de non o facer sentiránse lexitimados para continuar gobernando de costas aos nosos dereitos como empregadas e empregados públicos e como cidadáns e cidadás ás costas do noso pobo e contra os seus intereses. Onde están que non se ven os postos de traballo do PP?